14 anos, estaba estudiando no IES de Cacheiras, coñecín a unha profe, a unha mestra que era a miña mestra de inglés. Deume clase durante 6 anos, pero quizáis o punto máis importante da historia é cando fomos xuntas a un intercambio a Irlanda, a Dublín. Quizáis nese intercambio é onde xurdeu a conexión entre nós. Ela tiña un acento precioso en inglés e un acento precioso en galego. Creo que era de Rianxo, non estou segura. Pero a min sempre me sorprendía moito como cambiaba do galego ao inglés. Eu tamén quería ese acento perfecto en inglés. Seguín ao longo dos anos en conexión, en contacto con ela, mellorando, facendo cousas. Este ano eu estaba opositando, xa estaba no tribunal, defendendo a miña oposición. Entón, o presidente fixou unha pregunta, quizáis un tanto ambiciosa. Preguntoume que podería facer eu para cambiar a educación pública. Esta profesora deume a cabeza, o que eu poden decir é que eu tamén quero ser inspiración para os rapaces no futuro. Ela foi un referente para min, eso era o máis importante. Entón, non sei o que podo cambiar, pero sí que sei o que eu quero cambiar dos rapaces. E que se leven ese recordo dunha mestra que os inspire no futuro. Se eu son capaz de cambiar a unha súa persoa, como esta mestra me cambiou a min, eu xa estaría cambiando o mundo. E esa é a miña inspiración.